A Comisión de Coordinación do 150 aniversario da publicación O tío Marcos da Portela presentou hoxe os actos que conmemoran a efeméride. Centráronse en 2 días clave, o 7 de febreiro, que sería cando se comezou a publicar, e o 1 de novembro, aniversario do nacemento de Valentín Lamas Carvajal, aínda que haberá moitas outras celebracións ao longo do ano. Facer un chamamento a prol da homenaxe e memoria tanto do xornal en sí, do seu contexto histórico, como da figura irrepetible do seu fundador e director. E tamén queremos chamar a atención sobre a importancia dos medios de comunicación en galego. A vía digital tamén terá un papel importante en toda a conmemoración, non soamente porque se falará da vía digital en relación cos medios de comunicación, sino porque naturalmente imos aproveitar esa ferramenta extraordinaria para crear recursos e para espallar recursos a través dese medio. A Academia nese mes de novembro, poñendo tamén pecha a todo este ano, pero con esa idea de proxección cara ao futuro, pois faremos unha xornada aquí na cidade de Ourense centrada na cuestión da lingua galega e os medios de comunicación. Lingua e medios pensando en perspectiva histórica e recoñecendo e poñendo no centro o tío Marcos da Portela, pero proxectando a ollada pois a situación que se está a vivir e os desafíos. Na véspera, a Asociación de Medios en Galego realizará na cidade de Ourense unha xornada sobre intelixencia artificial e desinformación e unha foliada. O xornal La Región, moi vinculado a Lamas Carvajal, publicará ese mesmo día un especial con colaboracións dunha vintena de persoas da cultura galega, tratando diferentes aspectos abordados pola histórica publicación. Despois de ali baixamos pola cidade e paramos en puntos emblemáticos que teñan que ver coa súa vida e coa súa obra. En cada unha das 10 paradas que faremos, pois leremos algún pequeno texto e faremos algunha pequena evocación. Despois concluiremos sobre a unha e pico no Liceo de Ourense, outro dos puntos de referencia na cidade, cun concerto da Coral de Ruada, que é unha institución absolutamente ligada á memoria dese galeguismo da Coral de Ruada, de Prado Lameiro, do tío Marcos da Portela, das Irmandades en Ourense, etc. Despois deso, que temos? Un cocido. Ademais, completarase a digitalización da colección do tío Marcos da Portela, que estará a disposición de toda a cidadanía a través do portal Galiciana. O seu xornal vai ser para nós pois un eixe de traballo neste ano, que é un ano auteriano, un ano que tamén dedicamos a letras galegas a Begoña Camaño, pero a chega que nos fai Lamas Carvajal co tío Marcos da Portela vai ser algo fundamental onde van traballar desde varios departamentos da Xunta. Tamén participan na elaboración deste programa de eventos La Región, que publicará o 7 de febreiro un facsímile desa primeira edición. A Deputación, a ONCE, o Liceo e familiares de Lamas Carvajal.